De chantaje nos parece francamente lamentable, que no deberá de ser así. Los propios informativos que sacan a Nova o fan de una forma donde tratan de esculpar a realidad. ¿Y a realidad a qué? Y nos gustaría que ustedes, como hicieron otros medios, sacasen las grabaciones. Y en la grabación se dice o que se dice. Y en la grabación se afirma que se modifican las notas de los exámenes. En la grabación se afirman que, como facía o pai, se coloca a xente na deputación de Ourense si eres amigo dos Baltar. E iso é tremendamente grave. E a canle pública sigue tirando balóns fora, como se fose un tema personal, que é precisamente o que dice a persoa a que acusan. É tremendamente grave. E se todos os casos de corrupción indignan, este máis, porque volver ao medievo é francamente inaceptable. Inaceptable. E, dende logo, o noso grupo está moi indignado, moi indignado coa actuación de esa persoa, moi indignado co responsable político máximo deste país, presidente do Partido Popular, que de forma inmediata debería de facer dimitir a esa persoa ou expulsalo do partido. O señor Feijón non pode estar alleo a esa realidade. Pero máis indignante é que a canle pública que nos representa a todos e a todas mire este caso como se fose un tema absolutamente secundario e pouco importante. Non se dará o caso. Non se dará o caso. Pero si non digo isto, non digo isto. Si algún comunista tuvese un afer con outra persoa, sería titular en todos os meus. Digo un afer con sentido, non digo isto, Sería, vamos, utilizado en todos os sitios por parte da canle pública para desacreditar a unha opción política. E o que está pasando con isto é francamente lamentable. Por tanto, nós estamos tremendamente insatisfeitos con como se traslada a información, pero sobre todo nos parece tremendo que ninguén do Partido Popular tome cartas no asunto e expulse do partido a esta persoa por unha actitude que eu defendo o dereito de la presunción de inocencia. Evidentemente non podo defender outra cousa, pero as grabacións son o que son e as grabacións dicen o que dicen e nas grabacións se intúe actitudes inaceptables, inaceptables para un cargo público. Por tanto, o poño encima da mesa porque falamos de eso aquí. Falamos de como a CRTVG, dependendo de quenes sean os cargos públicos afectados, fai unha cousa ou outra. E falábamos ao respecto do que pasaba noutra diputación e noutro concello, donde a canle pública, ante a Operación Patos, unha operación de corrupción entre empresarios e políticos para facerse intercambios de favores, políticos de uns partidos concretos que teñen siglas, o Partido Popular na deputación e tamén, hai que decirlo, o Partido Socialista no Concello de Vigo, por exemplo. Pois os titulares da canle pública son: o asesor fiscal dun constructor declara que se pegaba a políticos por amaños. Con esa estrategia do Partido Popular de poñernos a todos no mesmo saco. E todos non estamos no mesmo saco. Non estamos todos no mesmo saco. Nosotros non aceptamos que nadie nos compre. Non aceptamos que empresarios nos den mordidas. Non somos do 3%. Non somos parte dese régimen corrupto. Non o somos. E, polo tanto, este tipo de actitudes que intentan embarrar o campo e poñernos a todos no mesmo campo non son certas e non se poden consentir. Por tanto, a pregunta é clara. A que se debe esta teima da canle pública en tratar de justificar a corrupción do Partido Popular? E de cando xa non se pode justificar, expresala como se fose algo que está presente en todos os partidos políticos, cando non é así, cando non é así, nin términos relativos, nin términos absolutos, nin Galicia menos, non é así. Hai partidos libres de corrupción e, sobre todo, organizacións políticas que non teñen cargos públicos corruptos, como é o noso caso. Por tanto, eu lle pediría que, dunha vez por todas, se tomen cartas neste asunto e na canle pública se sexa transparente e se expliquen as cousas con claridade. E, sobre todo, que no que queda de días, e van a dar moito que falar o que está pasando en Ourense estes días, a canle pública sexa responsable. Sexa responsable. E nunha situación, nunha sociedade onde o machismo está a matar a xente, non se poden consentir actitudes machistas. E non se poden consentir desde os medios públicos defender esas actitudes como está facendo a canle pública nestes días. Por tanto, eu xa sei que non vai a dar resposta ao que eu estou dicindo, pero lle pido que por responsabilidade social cambien a forma de trasladar estes casos á cidadanía. Grazas, señor Fajardo.